O Festival 13 Roeis volverá a encher Pantón de sons, actividades culturais e de entretemento. Será durante os días 30 e 31 deste mes de agosto, coa chega de 6.000 euros da Deputación. Na presentación do programa que tivo lugar no Pazo de Ferreiroá, o deputado de Promoción Económica e Social, Pablo Rivera, salientou o impacto económico da cita musical que chega á súa quinta edición. Da Deputación de Lugo, pois, unha vez máis, non nos queda outra que colaborar cun evento que xa leva 5 anos e pouco a pouco vai medrando, se vai convertindo pois nunha sinal de identidade deste concello, e xa, bueno, pois está desabrindo pois as fronteiras nese sentido, non? E por eso pois facemos esa aportación económica que é unha contribución pois non só a aspectos culturais e artísticos, sino tamén, como ben dixo o organizador, aspectos turísticos, non? Unha vintena de artistas actuarán en 4 espazos espallados pola capitalidade do municipio, Ferreira, entre eles Sociedade Alcohólica, Fillas de Casandra, Xavier Vizcaíno e Green Valley. Intentamos resaltar, traer o mellor no ámbito nacional, pero tamén apostar non só polos grupos locais, que volvemos a apostar polos grupos locais, hai grupos de Chantada, hai grupos de Monforte, e tamén temos un artista local aquí da parroquia do lado de San Román da Cedre, e tamén os grupos de Galicia que cantan en galego. Na edición anterior, unhas 7.000 persoas de dentro e fora de Galicia acudiron ao 13 Roeis Fest.